A confraría de Ribeira leva tempo demandando a reordenación portuaria que permita dotar a darse na interior de pantaláns para a terceira lista. Do mesmo xeito, dende a construción da nova lonxa, solicitan que se habilite un pantalán de descarga nas súas inmediacións. A reordenación de novos pantaláns que temos que meter para a terceira lista, para un pantalán tamén para o tema da descarga do peixe, que xa vamos levar un ano e medio ca lonxa aberta, estamos sin pantalán, sin forma de nin outro modo de descarga, non? Cando está a marea na baixa, pasámoslo moi mal, temos que subir arriba dos puentes para descargar o peixe, non é viable. Ademais destas demandas, o patrón maior trasladou o presidente da Xunta á necesidade de incrementar as medidas de vixilancia no porto para evitar os frecuentes roubos e actos vandálicos que se veñen registrando nos últimos meses. Dende o sector consideran que as cámaras de videovixilancia non son suficientes, polo que apostan por contar cunha quenda nocturna de vixilantes. Despois teremos que buscar unha forma de non sei como, aínda buscamos mil voltas, porque vemos que as cámaras non son efectivas, aínda que axudan, pero non intimidan, a xente tapa a cabeza de calquera forma, unha cazadora mismo, calquera cousa, non é capaz de distinguir, non? Entón, vemos máis efectivos que, se falamos, foi de ser operativo como antes, como tiñan os guardamuelles, que había dous de noite, unha parexa de noite, que se dedicaban a recorrer todo o puerto, e cando vían unha cousa que non estaba ben, ou que vían eles que habían a facer un acto vandálico, pois chamabas xa a atención e botaban fora do puerto, non? Estamos vendo que ahora mismo estamos vigilándonos cando collemos a persona, porque é xente que estamos identificando, e identifícase ben, calquera persona sabe quen son, os que están roubando envases, os que están roubando marisco, os que están prendendo lume ás nasas, desmarrando os barcos. Últimamente aparecen os barcos no medio da Bárcena, os barcos grandes, que se cada haber un pouquinho de vento, pois facería unha catástrofe, porque causaría moitísimos destrozos, non? A outras embarcacións.